o que che queda por decir, vas poder dicilo, porque abrimos un tempo de debate. De canto tempo se dispón agora? Aproximadamente cerca de... Era media hora, pero bueno, un cuarto de hora podemos alongalo un pouco. Antes de iniciar, lembrade, se alguén quere facer alguna pregunta, alguna cousa, ten que atender ata que lle acheguen o micrófono. Como se dixo antes na intervención de Ángeles, están aí fora uns libros con coleccións cartográficas e cosas polo estilo, son para examinar, pero non son agasallo, digo eu, non vai a ser que alguén marche con eles. Porque como outras veces houve unha situación semellante e eran publicacións de obsequio, neste caso non son, é para botarlles un ollo. Se alguén ten algo que comentar ou alguna cuestión. A ver, Fernando Cabeza. Só unha cousiña, para todos os que vaiades participar agora no debate, dicide o voso nome antes para que despois se poida transcribir. Bueno, Elena, gustoume moito a túa actuación. Recolles a Tasca na Illa da Arousa? O microtopónimo a Tasca? Non, ningún. Non existe? Non. Porque eu vino nun mapa, hai a Tasca en Ajiño de Ribeira, entón quería saber se pode ser un invento ou un fallo do Pero cartón. a Tasca estaba situado na Arousa? Sí, a Tasca. Non o teño. Bueno, aparece na Tasca. Aparece nun libro que publicara un seminario de Santiago, Fontán. Sí. Aparece. Aparece a Tasca. Hidrotoponimia de la ría. Hidrotoponimia tal. Sí. Que o teño xa moi vello. Entón, quería saber, que eu tive un medo sospeitei de que non que fose un fallo ou unha equivocación, ou que realmente existira, porque eu tratei de estudar a Tasca de Aguiño, quedou como o que parece, pero non estou moi seguro que na Tasca de Aguiño podía haber unha tasca de mariñeiros, pero esa tasca que son unhas pedras, non, porque sospeito que si podría ser un catalanismo, como o que comentaste antes. É que ademais a Tasca non utilizamos, diríase taberna. Quero dicir, a palabra tasca non aparece na fala local, non dice hai unha tasca, dice taberna. Debe ser unha equivocación ou... Na tradición das cartas náuticas, polo menos desde Tociño, hai moita terminoloxía do Mediterráneo ausente do noso léxico habitual. E é probable que sexan cartógrafos os que impoñen eses nomes que non son propios da lingua. É dicir, non que fosen recollidos, sino que fosen impostos polos cartógrafos. É dicir, ha de ser algo parecido que pasa con ese... A Tasca, non sei se en catalán antigo ou actual, é unha especie de carreiro, de paso, para circular cunha embarcación pequena. Hai unha novela, A Catedral e o Mar, que fala algo desto. Recolleuse como xenérico aquí en algún sitio en Galicia, Tasca con ese valor de carreiro ou de paso? Non. Sería o caso de Freu, pero tamén atendería a un detalle natural desde a perspectiva dun catalán falante, non? Eu creo que pode ser obra de cartógrafos. Sí. Bueno, era eso fundamentalmente, sí. Tamén podería darse o caso de que haxa nomes no litoral de algunha zona que realmente respondan a informantes de outra zona. Bueno, xa comentamos aquí o que sucedeu con Galicia Nomeada. Había moita información recollida por informantes, creo que eran no Morrazo, que tamén coñecían o litoral de zonas máis ao norte, pero logo, cando se contrasta coa información dado polos veciños desas zonas, ás veces eles mesmos sabían, iso é como lle chaman os de Beluso. É dicir, que coñecían que era un nome alternativo, pero imposto por outra xente. Buenos días. Mire, nos na Guardia a palabra tasca existe. Temos, tanto pola parte do norte como pola parte do sur, temos un seco, o sea, temos unha enfriación
por exemplo, 20 metros, e logo temos polo norte 12 metros e polo sur outros 12 metros. Entón, cando navegamos un día de mal tempo ou que hai algo de peligro, dicimos, oye, ten cuidado ca tasca, non veñas por riba da tasca, ven máis de oeste e enfila pa sueste. E se vimos do sur, igual, oye, que ves por riba da tasca do sur, ábrete máis pa fora e tal. O sea, esa palabra tasca. É un seco grande, o sea, un trozo largo de pedra, onde o fondo sube moito para arriba, e se hai algo de mar, hai peligro de que pode romper todo. Entón, usamos esa palabra, a tasca do norte e a tasca do sur, que son as dúas zonas de peligro. Pois varía a cousa, se realmente se usa como termo habitual, entón se varía a cousa, o que non quere decir que non poida ser de orixe foránea. Pero se usa como xenérico, é dicir, que se chaman tascas a diferentes, non a unha concreta. Fernando, hai de preguntalo, porque o mellor non o recollín, pero se pregunto por el, dime, sí, está ali, hai de preguntalo. Quero acaparar. O que di ese señor coincide ca esa novela, non sei o autor, cal é, A Catedral e el Mar, en castelán, que eran lugares por onde tiñan moita dificultade para entrar, eran carreiros moi falsos, e podría coincidir. Bueno, pois parece que, como vai haber outro debate posteriormente e agora ven a hora do café, pois damos por concluída a primeira das sesións e temos un pequeno, se dixo aproximadamente ás 12 deberíamos continuar.